Esta vez baralla ben, que aquela escaleira de corcoas posmodernistas non puido ser casualidade. Exacto. Chámalle estrategia, talento, o que ti prefiras. Mesma aposta? Os cafés da semana? Mellor o biscoito do almorzo. Seguro que vas a filósofos da antigüidade, que ningunha triste presocrática me saiu. E mira que eran un feixe. Seguro que tes varias escolas de man. Como nese montón apareza Teano, vou chuchar os dedos a túa conta unha semana. A primeira filósofa da historia nunca me faría iso. Velo biscoito? Vexo. Cantas queres? 2. Cambias 3. Escola filosófica, etapa histórica ou concepto de estudo? Estou que ardo. Non che digo máis. Lume. Marguerite Porete, século XIII, queimada por herexe en París. Época medieval. En serio? Noite escura da filosofía, involución patriarcal... Pois a ver como liga xogo con tan poucas opcións. Cala a boca. Fala na mesa. Vas. Ao biscoito engádolle chocolate e noces. Pois, vexo o teu chocolate, vexo as noces e súbolle. Sen glute. Vaya, imos en serio, Vexo que eu creo que levas un farol como o da Alexandría. O faro non o teño, pero a Hipatia sí. Parella de mártires. Porete, sí. Misticismo medieval, diálogos entre o prazer e o amor, e queimada por herexe, como xa mencionaches. E Hipatia. Helenismo, século V da nosa era, neoplatónica, mestra, científica, librepensadora, inventora, e tamén asasinada polas súas ideas. Descuartizada, para ser exactas. Mira que ter que recorrer ao mundo clásico por unha simple parella. Grazas, concilio de Nicea, por dicir que as mulleres non temos alma e consolidar o pensamento misóxino pros seguintes 1700 anos. Comparada en Hildegarda, iso sí. Refíreste a esta monxa do século XI? Tiñas a Hildegarda de Bingen. Non me extraña que soubeses que ia de farol. Non te enfades con ela. Adiantouse 5 séculos a teoría da gravidade de Newton. Enfadarme? Pero se dixo que o clítoris era obra de Deus para defender o prazer feminino. Ela sí que era unha deusa. Falando de prazer, podo xa? Trío. E sen saír da Grecia clásica. Hiparquia. Secta dos cans. O camiño da felicidade consiste en non precisar de nada nin de ninguén. Aspasia de Mileto, unha das sofistas que inventaron a democracia e mestra de Sócrates e Pericles. E Safo de Lesbos, presocrática, defensora do pensamento poético, como séculos despois fixo María Zambrano, por certo. Bum! Era un comodín. Sofía, a deusa da sabedoría. Polos pelos. Teño que pensar de que quero biscoito. Ai, fi, moito de pensar. Con noces, pero... Viña, chocolate... Un momento, que teño que colocar as feitas. Pois, viña. Que maravilla que me saiu Hildegarda, Ai, sí, unha Facía maravilla. pouco tempo que non me saía.